A Mancomunidade Barbanza-Arousa constituiu a mesa de calidade con representantes dos 4 concellos da comarca e da Xunta e da Deputación da Coruña, así como o Clúster de Turismo de Galicia e 5 asociacións empresariais para a implantación do SICTED nunha trintena de empresas da Bisbarra. En total foron 36 as que superaron satisfactoriamente a avaliación e cumpriron ademais outros requisitos relacionados coa xestión empresarial e dos servizos, así como a recepción de 2 asistencias técnicas individuais e a participación en sesións formativas. Realizouse tamén un taller para fomentar o coñecemento do destino en colaboración co Centro Arqueolóxico do Barbanza. O SICTED é un proxecto de mellora da calidade dos destinos turísticos promovido pola Secretaría de Estado de Turismo en colaboración coa Federación Española de Municipios e Provincias. O obxectivo é mellorar a satisfacción do turista, pero implica tamén importantes vantaxes para as empresas adheridas, como a mellora da xestión interna, o incremento da cualificación do persoal ou a posibilidade de establecer sinerxias con outros empresarios do sector.